Eu son Pablo Sotelo e isto é un Minuto Azul. Nesta ocasión vou falar da palabra lumbrigante. O lumbrigante é un crustáceo mariño semellante á langosta, pero con vidas máis potentes. A súa orixe débese ao nome galego para diferenciarse do bogavante azul común, que é vogar máis avante que da bogavante. Un sinónimo do lumbrigante é o bogavante. As súas tradicións son as seguintes. En castelán dixelle bogavante, en inglés lobster, en francés fumar e en portugués langosta. O lumbrigante pertence á familia do bogavante, pero en Galicia chámaselle así pola diferencia que o fan distintos. A súa cor é máis azulada e o seu sabor é máis sabroso. O lumbrigante elixe lugares máis rochosos, ideales nas rías galegas, que como por exemplo na Ría de Arousa, que é na que estamos. O seu tamaño é máis pequeno comparado con outros países e por iso dáselle unha calidade superior. E hasta aquí o Minuto Azul.